E o que fixo onte o alcalde de Vilanova foi unha inxuria hacia o Concello de Meis e un ataque directo aos veciños e as veciñas. E que teña claro que aí me vai a ter de frente. Que me vai a ter de frente sempre coa verdade e con argumentos. Que tal? Boas noites. Así respondeu a alcaldesa de Meis ás acusacións vertidas onte polo alcalde de Vilanova de querer pechar o albergue da Armenteira. Marta Giraldez considera que Durán fai o ridículo coas súas mentiras e advírtelle que non lle permitirá que ataque os negocios nin os veciños de Meis. No día de onte, o alcalde de Vilanova acusaba a alcaldesa de Meis de non querer abrir o albergue da Armenteira. Ademais, aconsellaba aos peregrinos novas áreas de descanso en Pollo ou Ribadumia. As declaracións non sentaron nada ben no municipio do Mosteiro. A alcaldesa asegura sentirse ofendida e saiu ao paso para desmentir estas acusacións e considera que Durán foi o ridículo coas súas mentiras. O respecto que temos que decir é que cando se fala desde a desinformación se corre o risco de facer o ridículo ou de resultar patético. E iso é o que dixo onte o alcalde de Vilanova e o que fixo, non? Porque por unha parte dixo que o albergue de Meis estaba pechado para a continuación na mesma conversa acabar dicindo que o de Vilanova tamén está pechado. O albergue de Meis está pechado porque así ordenou a Xunta de Galicia. Está pechado e abrirá as portas no mes de xullo, como tamén ordena a Xunta de Galicia. A alcaldesa de Meis mandou un mensaxe a Durán advertíndolle que non lle permitirá que ataque nin aos negocios nin aos veciños de Meis. E está intentando, non sei por qué, ni con que estrategia, nin apoiado por quen, facer un boicot ao Concello de Meis. E ese boicot non é a alcaldesa nin o goberno do Concello de Meis. Ese boicot é os veciños e as veciñas. Ese boicot é os establecementos de hostelería que viven da variante. Ese boicot é a persoas que teñen xa solicitado licencias para facer albergues privados e eso sí que non lle vou a permitir. Se o alcalde de Vilanova vela polo seu comercio e pola súa xente, a alcaldesa de Meis fai o mismo ou máis pola miña xente, pola nosa xente, pero fago sempre sin mentir. E o que fixo onte o alcalde de Vilanova foi unha inxuria hacia o Concello de Meis e un ataque directo aos veciños e as veciñas. E que teña claro que aí me vai a ter de frente. Que me vai a ter de frente sempre coa verdade e con argumentos. Segundo a alcaldesa, o que aconteceu co albergue foi que o Concello denunciou o convenio que tiña coa Asociación Amigos do Camiño para facerse coa xestión directa do hospedaxe. Giraldez engade que agora legalizouse a situación do albergue, deuse de alta na rede de albergues turísticos de Galicia e se aprobaron as ordenanzas correspondentes para o seu uso. A alcaldesa garante que o albergue abrirá o vindeiro 1 de xullo. Para abrir as portas no mes de xullo con unha traballadora municipal e cumprindo todas as medidas de seguridade. Vemos que desde que xa instalamos as fontes de hidroxel e se están a rematar como fan en todos os albergues, están a facer, como están tamén, por certo, a facer en Vilanova, e onte o explicaban, para ter, cando abramos as portas, todas as medidas de seguridade. As instalacións contan cunha capacidade para 22 persoas, unha ocupación que se verá reducida ao 50% para cumprir coas medidas da Consellería de Sanidade. Ademais de como alcaldesa de Meis, Marta Giraldez tamén respondeu ao alcalde de Vilanova como presidenta da Mancomunidade. Pida Durán que asuma que xa non é o presidente da Mancomunidade e que deixe de falar en nome do ente comarcal. A alcaldesa de Meis tamén quixo responder ao alcalde vilanovés como presidenta da Mancomunidade do Salnés. Marta Giraldez pediulle a Durán e ao presidente da Asociación Presume de Vilanova que se informen antes de acusar. E recordoulle ao popular que xa non é o presidente da Mancomunidade e que deixe de falar como representante do ente comarcal. Eu teño que recordar ao señor Durán que xa non é presidente da Mancomunidade, mal que lle pese, que xa non ten o apoio ni siquiera dos seus propios compañeros de comarca, que o deixaron solo e que agora, facendo o que teñan que facer e respondendo ás súas obrigas, foron á Mancomunidade como representantes dos seus respectivos concellos. Eu entendo que isto é unha pataleta dunha persoa que se siente sola, pero xa non é portavoz da Mancomunidade nin ten que falar en representación da Mancomunidade do Salnés. A presidenta da Mancomunidade explicou que todas as promocións que están facendo dende o ente comarcal teñen como eixo a variante espiritual e a ruta do Padre Sarmiento. Desde a Mancomunidade estamos a traballar desde que eu estou, e como tamén se facía cando estaba el, en prol de defender tanto a variante espiritual como a ruta do Padre Sarmiento. Para nós é estratégico, é fundamental en materia de turismo a defensa destas dúas rutas, porque é o motor económico da nosa comarca, é un dos motores máis importantes da nosa comarca. A Mancomunidade xa traballa no cuidado e na promoción das rutas en vistas ao Xacobeo 2021. Todas as estrategias pasan por poñer en valor as dúas rutas que transcorren polo Salnés. O ente comarcal xa levou a cabo accións neste sentido, como a elaboración dun vídeo promocional, a elaboración dun convenio con Ourense Norte para recibir peregrinos do norte de Europa que veñan a vela e acordos co Consorcio do Salnés. Vamos a firmar un convenio con el Consorcio de Comercio del Salnés para que todos los restaurantes tengan unos salvamanteles donde se está publicitando la ruta. Está contemplado también dentro del plan de turismo, más todo lo que es las campañas de promoción en redes sociales, y también otra de las acciones es traer blogueros especializados en rutas y
y en el Camino de Santiago, que los tendremos aquí en la comarca. Tanto a presidenta como o xerente da Mancomunidade aseguran que as rutas xa están limpas e preparadas para o tránsito de peregrinos. Ademais, Marta Giralde rematou engadindo que, por moito que o intenten, non van a conseguir que os peregrinos non visiten a Armenteira. E desexou o mellor para os concellos do Salnés porque o que beneficia a un, beneficiará a todos. Tras superar o coronavirus, Alberto Rama xa está na súa casa de Esteiro. Este enfermeiro muradán relata a súa experiencia despois de 49 días ingresado na UCI. De seguro que Alberto Rama non esquecerá xamais o día do seu 43 cumpleanos. Pasouno na UCI, intubado e sedado. Este enfermeiro muradán contaxouse en pleno pico da pandemia, traballando nas urxencias do Clínico de Santiago con medios de protección moi limitados. O que empezou como un malestar acompañado de febre traduciuse en 49 días en cuidados intensivos. E empecé cos síntomas, con malestar, con a sensación de fiebre, sin ter unha fiebre termometrada, pero un malestar que xa non me daba moi boa espiña. E, bueno, traballando, surdiron estes síntomas, e xa falando cos compañeiros, fixen a PCR, a proba do coronavirus. Fun pa casa porque este era un turno de noite, fun a dormir e cando despertei xa estaba con fiebre, xa me chamaron que había dado positivo. Estuve 2 días aínda na casa facendo o illamento domiciliario, con medicación para controlar a fiebre, pero o terceiro día de estar na casa a cousa, cando me levantei pola mañá o terceiro día, estaba sin forzas, estaba moito peor, xa tuve que chamar que me viñeran a buscar para ir a urxencias, e xa ali me fixeron unhas probas e xa viron que estaba moi limitado, que tiña que ingresar na UCI. E desde ese día, botei os 49 días al ingresado na UCI, con momentos algo mellores, algo de melloría, pero sobre todo con moitas complicacións, a cousa, todo o que podía ir mal, iba mal, surdía unha complicación, cando parecía que iba mellorando algo, surdía algo novo que, obrigou a intubarme outra vez, foi unha odisea. Recibía alta este luns e así o agardaban os seus veciños da parroquia de Esteiro. Xa tiña ganas de vir para poder ver a miña xente e xa che digo, estou encantado, non esperaba, sabía que había esa expectación, sabía que a xente estuvo seguindo o proceso e estuvo en vilo, pero non esperaba este recibimento aquí, a verdade que foi emocionante, sí. A pesar de ter superado o coronavirus, Alberto ten por diante un longo proceso de recuperación. O que máis lle preocupa son as secuelas nun pulmón, que mesmo poderían ter que obrigarlle a pasar por quirófano. Desas secuelas propias do que é estar encamado durante tanto tempo, que perdes moitísima masa muscular, cando salín da UCI prácticamente non podía poñerme en pé, tiña que andar cun andador, non era capaz nin de sacarlle a tapa do yogur, o sea, estaba a cero, non? E, por outra parte, están as secuelas propias do daño que provoca o virus no pulmón, non? Que teño que facer un seguimento e teño que ir ver como van evolucionando as lesións e, rezando para que a cousa se resolva da mellor forma posible. Tralo duro da súa experiencia, Alberto mira o futuro con optimismo, pero con cautela. Fai un chamamento a que non nos confiemos porque o virus segue aí e sen tratamento todos podemos correr a mesma sorte que el. Non podemos olvidar, como dicía, o sofrimento que pasamos dunha forma tan fácil e hai que seguir hasta que teñamos uns medicamentos ou que teñamos unha vacuna, algo que nos permita controlar a enfermidade dunha forma máis efectiva. Sen grandes novidades na evolución da pandemia na nosa contorna. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés mantense nos 7 casos activos, o mesmo dato que onte. Estes doentes seguen a recuperarse no seu domicilio, polo que a área sanitaria continúa sen persoas hospitalizadas. No caso da área sanitaria de Santiago, a que pertence ao Hospital do Barbanza, hoxe deténtase un lixeiro incremento de casos activos, pasando de 30 a 31. No conxunto de Galicia tamén se detecta hoxe un aumento no número de casos activos, elevándose a cifra ata os 343. Estamos a falar de 2 casos máis con respecto á xornada de onte. Dende o inicio da pandemia na nosa comunidade superaron a enfermidade máis de 10.500 persoas. O número de vítimas mortais mantense en 619 falecidos. A Xunta de Galicia destinará diferentes partidas para reactivar o sector do mar. A Consellería do Mar informou esta mañá no Grove dunha axuda de 5 millóns de euros para as mariscadoras a pé que pararon temporalmente a súa actividade pero que non a cesaron. Tamén destina 7 millóns de euros para os buques que mantiveron a súa actividade durante a pandemia pero que rexistraron perdas. As confrarías e as redeiras tamén terán dispoñible unha partida de axudas.
A Xunta de Galicia puxo en marcha o plan Avantemar, un proxecto para a reactivación do ámbito marítimo pesqueiro ante a crisis derivada do COVID-19. Este plan supón unha inxección de 77 millóns de euros a través de 5 liñas de apoio. Unha delas está destinada a aqueles sectores que non cesaron a súa actividade e que seguiron traballando a pesar de ver reducidos considerablemente os seus ingresos. Nesta situación atópase o marisqueo P, ao que a Xunta destinará 5 millóns de euros. Madrid propón unha axuda de 50 euros diarios, creo recordar. Nos establecemos unha axuda diaria de 90 euros, entendendo que a diferencia entre os tripulantes que cobran 50 euros e as mariscadoras que nos propoñemos 90, estriban que as mariscadoras, ademais de todas as perdas que teñen, tamén teñen uns custos de explotación, porque elas fan traballos de limpieza, de resiembra, aportan os seus fondos para comprar semente e, polo tanto, entendemos que deben de ter unha compensación superior a que teñen os tripulantes das embarcacións. Para as embarcacións tamén hai destinada unha axuda de 7 millóns de euros. Poderán recibila aqueles buques que seguiron traballando e viron minguados os seus ingresos. E vanse a poder acoller a ela todas as embarcacións que teñan porto base en Galicia, que estén no censo da flota pesqueira operativa, que estuveran activas durante o período da pandemia, e as axudas van en función da actividade que tuveron nese mesmo período nos 3 anos anteriores. Así mesmo, a Consellería tamén destinará 400.000 euros en axudas a redeiras e 600.000 en axudas ás confrarías. Dende o Grove agradecen esta colaboración ante o baixón que está sufrindo o sector. Hai unha incertidumbre total, como distío, mentre a restauración non este aberta, vamos a sufrir moito porque, sobre todo aquí a baixura, vivimos de lotes de calidades, de precios, non de pescar moita cantidade de nada. Entón, se estes rodaballos, estes lenguados que deberían de comer a xente que veña de Madrid, de Barcelona, non veñen porque a restauración non vai a abrir, non nos lo van a pagar. Estas axudas son entregadas cos fondos propios da Xunta naqueles sectores que están excluídos dos fondos europeos marítimos de pesca. A Xunta e ENCE asinan un convenio para a contratación de 16 titulados en segundo ciclo de FP. A Pasteira de Lourizán vai destinar para esta bolsa de emprego $500.000 de euros. Para o vicepresidente do Executivo galego, o convenio preséntase como unha medida para paliar a crise derivada da COVID-19. A Xunta e ENCE asinan un convenio polo que a Pasteira de Lourizán vai contratar 16 titulados en segundo ciclo de formación profesional. Para o vicepresidente do Executivo galego, o acordo pode considerarse como unha medida máis para paliar a crise que deixa o coronavirus. Sin baixar a guardia nos temas sanitarios, temos que prestarlle moitísima atención a todo o que ten que ver coa reactivación económica e con coidar moitísimo creo que o máis esencial agora mesmo, que é o tema do emprego, manter os empregos que existían antes do coronavirus, intentar que se perdan os menos posibles e, se pode ser, facer todo o posible tamén para crear novos postos de traballo. O convenio foi asinado esta mañá na delegación da Xunta en Pontevedra. Os 16 mozos que se van contratar a través del traballarán durante un ano en distintos departamentos da Pasteira. Son 500.000 euros para contratar no entorno, dentro do ámbito territorial da provincia de Pontevedra, a titulados, a jóvenes titulados, principalmente, que teñan que ver, de alguna maneira, coa actividade que desenvolve ENCE, por lo tanto, estamos falando de darlle, en moitos casos, unha primeira oportunidade a xente xoven un emprego, ademais, de calidade. Na asignatura tamén participou a conselleira de Medio Ambiente. Ángeles Vázquez salienta os bons resultados que, ao seu criterio, dan os convenios que a Xunta asinou con ENCE dende 2016. Di que o seu obxectivo sempre é o mesmo, cuidado da contorna da ría de Pontevedra, aínda que indica que o coronavirus fixo mudar algunhas cousas. COVID hace que tengamos que replantearnos ciertas situaciones y, sobre todo, sin olvidar la parte medioambiental, que es fundamental y porque es sinónimo de salud. Tenemos otra parte que es la reactivación económica y esto pues es un paso dentro de esa reactivación económica y por lo tanto seguimos con el convenio preestablecido anteriormente y vamos con outro convenio a maiores. Os interesados en inscribirse nesta bolsa de emprego deberán poñerse en contacto con Recursos Humanos de ENCE. O Concello de Rianxa traballa na posta en marcha dunha plataforma online para o comercio de proximidade. A iniciativa está a desenvolverse en colaboración coa Asociación de Empresarios do municipio.
A crise do coronavirus evidenciou que o comercio online veu para quedarse. Boa nota tomaron os concellos onde o pequeno comercio precisa dunha ferramenta para vender e distribuir os seus artigos. O Concello de Rianxo, en colaboración coa Asociación de Empresarios, traballa na posta en marcha dunha plataforma aberta a todo o comercio local. O Concello está traballando de man coa Asociación de Empresarios, é unha plataforma que estará aberta a todo o comercio local que se queira incorporar por medio de formación, por medio tamén de actividades de difusión, pero sí que si queremos é que haxe unha implicación efectiva tamén do comerciante para pelexar por unha ferramenta que, ao fin de contas, quen a vai manexar, quen a vai exercer, é para eles. A logística para a súa posta en marcha non é doada, posto que non se trata únicamente de ofertar produtos a través da rede, senón tamén de artellar o posterior sistema de reparto. Non é só ofrecer, que o pouco que se busca, non é só ofrecer o que é o produto en sí a través da rede, que tamén se fai, senón tamén todo un sistema posterior de reparto. Hai que garantir que ese produto que se vende dun pequeno comercio local que despois chega cómodamente ás casas dos que o adquiren, non? Que iso é algo que forma parte das grandes plataformas. Iso é o que se quere tamén poñer en marcha. Tiene un sistema de ensinar os produtos a través da rede, de que o comerciante poida subir a mercancía que quere distribuir a través da rede, pero tamén hai un compromiso de despois esa mercancía que se adquire con comercio seguro, con comercio, por así decirlo, a través de pago electrónico, que chegue á vivenda de quen o adquiriu e haxe as mesmas posibilidades e o mesmo sistema de funcionamento que as grandes plataformas. Para o deseño desta nova ferramenta, o Concello rianxeiro mira cara a outras iniciativas similares na comarca, como o caso de The Unshop na Pobra, que leva tempo funcionando con éxito. Falta menos dun mes para as eleccións do 12 de xullo e as distintas formacións pisan o acelerador. Hoxe Luís Barao, cabeza de lista do BNG por Pontevedra, mantivo unha reunión informal co equipo de campaña. O nacionalista prevé un resultado histórico para o seu partido. O PP gañaría as eleccións do vindeiro 12 de xullo e o BNG podería quedar segundo por diante do PSDG, segundo o barómetro do CIS. Case un 35% dos enquisados recoñecen que teñen pensado votar os populares e case un 15% os nacionalistas. Os socialistas perderían a segunda posición cun 14% dos apoios. O Bloque toma con cautela estes datos. As enquisas hai que tomadas con moita cautela, pero sí que marcan certas tendencias, non en xeral. Se coñecemos os datos de todos os inquéritos, hai unhas tendencias de fondo que se repiten, non? Entón, iso é o que nos interesa a nós. Esas tendencias son que o BNG ten un crecemento imparable, que Ana Pontón é a figura que encarna esa esperanza dun país novo. Luís Barao, cabeza de lista por Pontevedra, mantivo esta mañá un encontro informal co equipo de campaña. Recoñece o desafío que supón para o Bloque o 12 de xullo, pero advirte que van a por todas. O que queremos a partir de hoxe é intensificar aínda máis, acelerar aínda máis a campaña, facelo ademais porque pensamos que se pode dar un resultado histórico, un resultado que permita derrotar dunha vez ao mesmo tempo a dereita e o centralismo e situar o BNG ao frente do país. O alcalde de Pontevedra compartiu café co equipo do Bloque. Miguel Anxo Fernández Lores entende que a chegada á xunta de Ana Pontón daría á cidade o impulso definitivo logo de 20 anos de transformación. Fomos capaces de facer todo eso sin demasiados ou prácticamente ningún apoio de outras institucións, e se temos unha institución como a Xunta de Galicia que vai da man dun goberno que quere transformar as cousas, eso facilitaría moito e daríamos un salto adiante importante. Os nacionalistas marcan como prioridades para Pontevedra o saneamento da ría e a súa rexeneración, a dotación de novas infraestructuras básicas e a recuperación da sanidade pública. A educación tamén camiña cara a nova normalidade. Esta mañá o alcalde de Vilanova reuniuse cos directores dos distintos centros educativos da localidade. O encontro serviu para poñer en común as inquedanzas da comunidade educativa ante o coronavirus. Sobre a mesa tamén a posta en común de distintas propostas para planificar o vindeiro curso 2020-2021. O Concello puxo a disposición dos directores locais para o illamento de alumnado ou mestres se fose preciso. O alcalde tamén se comprometeu a dotar a cada colexio de termómetros láser para a verificación da temperatura corporal do alumnado. Con todo, os directores dos centros agardan aínda polos protocolos a aplicar en infantil, primaria e secundaria. De feito, comprometéronse a reunir de novo en canto haxa novidades nesta materia. En Pontevedra, a praia fluvial do río Lérez converterase nun espazo libre de fume. Din dende o Concello que a medida serve para prevenir posibles contaxios de coronavirus. Indican que moitas cabichas acaban na área da praia o que supón un perigo polos restos de saliva que quedan nelas.
Ademais, o Concello vai poñer a punto este espazo co balizamento da zona do baño. Tamén se vai aportar area á praia, en concreto 450 metros cúbicos. Ao mesmo tempo, vaise reforzar a limpeza dos baños con 4 quendas de desinfección. O Real, por certo, contará con servizo de socorrismo dende o vindeiro día 27 deste mes. Caldas, Moraña, Barro, Cuntis e Portas manterán as súas piscinas pechadas durante todo o verán. A decisión tomarana de xeito conxunto os alcaldes das 5 localidades. Tampouco van reabrir ningún parque infantil. Os rexedores xustifican a medida polos protocolos fixados polas autoridades sanitarias. Explican que para os seus concellos é difícil poder cumprir todas as exixencias que garantan a seguridade dos usuarios. No caso das piscinas, por exemplo, establecese a obrigatoriedade de facer continuamente tarefas de limpeza e desinfección ou limita a súa capacidade a 1/3. Os parques, pola súa banda, teñen que ser desinfectados todos os días. Os 5 alcaldes piden disculpas por non reabrir nin parques nin piscinas, aínda que avanzan que aproveitarán este tempo para facer melloras nestas instalacións. O Concello de Lousame iniciou as obras de reforma integral da piscina municipal. A actuación con cargo ao plan complementario da Deputación suporá un investimento de máis de 100.000 euros. A declaración do estado de alarma obrigou a aprazar o inicio da reforma da piscina de Lousame, que finalmente arrancou esta semana e estará rematada a finais do mes de agosto. A empresa adxudicataria J-Stop Obras e Servizos procedeu xa á demolición do antigo pavimento e do muro perimetral para posibilitar a ampliación da zona de praia. O proxecto inclúe o cambio do sumidoiro do vaso por outro novo con reixa de plástico e a revisión e selado de inxectores do vaso da piscina. Tamén se impermeabilizará o vaso cunha membrana antiesbarante e instalarase un novo pavimento no exterior feito en soleira de formigón armado. Na sala de máquinas está previsto colocar unha nova electrobomba e un novo circuito de tubaxes, válvulas e accesorios precisos para o vaso da instalación. Así mesmo, instalarase unha nova fontanería e 2 novos reguladores do pH e do cloro da auga da piscina. Na parte eléctrica colocarase unha rede de distribución interior da sala de máquinas, sustituirase o alumeado da zona de vestiarios e colocarase unha nova instalación de electricidade para o alumeado exterior con luminarias LED. Ademais, deixarase unha canalización en tubaxe de PVC para unha posterior instalación de paneis solares. Acometerase tamén o acondicionamento da carpintería e as paredes, ás que se lle aplicarán tratamentos protectores e antihumidades, así como 2 mans de pintura. As obras, orzamentadas en 115.000 euros, están incluídas no plan complementario do Plan Único 2019 da Deputación. E falando de proxectos, Pontevedra vai renovar o depósito máis grande da súa estación de auga. As filtracións levan ao goberno local a actuar sobre el para poñer couto ás perdas de auga que se veñen rexistrando. Este depósito, situado na estación potabilizadora de Couso Lérez, foi construído no ano 88. O proxecto para a súa posta a punto ten un orzamento de máis de medio millón de euros. Vai comezar en setembro cun prazo de execución de 4 meses. Que é o que se vai a facer? Pois a actuar sobre todo onde hai, digamos, esas que non son fisuras, é dicir, esas unións entre os diferentes paneis, pois se van a abrir, se lle vai facer unha forma de V e eso se vai a rellenar todo. E despois se lle vai a dar, digamos, unha impermeabilización interior a absolutamente todo, por dentro, soleira, paredes e teito tamén, non? Entón, se vai a impermeabilizar absolutamente todas esas grietas e tamén todos os paramentos interiores, soleiras, etc. etc. A Policía Nacional de Ribeira detivo un home de 46 anos por un presunto delito contra a saúde pública. No marco dun dispositivo para a prevención do tráfico de drogas, os axentes procederon á identificación do detido. No rexistro localizaron 15 envoltorios que contiñan sustancias estupefacientes, así como máis de 300 euros en efectivo e un terminal telefónico. Tras realizar as dilixencias oportunas, o home foi posto a disposición do xulgado número 2 de Ribeira. Arquivada querela contra o exalcalde de Boiro, Juan José Dieste, por un presunto delito de prevaricación administrativa. O xulgado de instrucción de Ribeira decretou o arquivo de sobresamento da causa ante a falta de probas. A denuncia foi presentada pola ex asistente social do Concello, Milagros Tubío, que foi despedida en 2015 tras a apertura dun expediente disciplinario pola Comisión de Anomalías no desenvolvemento das súas funcións. Acusaba tanto o ex-rexedor como a anterior concelleira de Servizos Sociais e interventora accidental de irregularidades na adxudicación de varios contratos públicos como o Servizo de Orientación Psicolóxica ou o Programa de Envellecemento Activo. O tribunal conclúe que a denunciante non presentou ningunha proba documental polo que non se observa indicios de delito.
Pollo prepárase este ano para celebrar un San Xoán diferente. Os festexos vanse estender por toda a parroquia cunha programación alternativa elaborada exclusivamente por artistas e colectivos locais. Haberá música e actividades infantís e tampouco faltará a tradicional recollida de ervas. Os festexos multitudinarios do San Xoán de Pollo quedan este ano na casa. A crise do coronavirus obrigou o Concello a redeseñar a programación festiva para adaptarse á nova normalidade. Non haberá nin gran sardiñada, nin verbenas, nin lectura do pregón, pero sí un programa alternativo para que unha das datas máis sinaladas na localidade non pase de longo este ano. Pretendemos que sea unhas festas animadas dentro do posible e que a xente se sinta festiva. A programación alternativa desenvolverase do 23 ao 28 deste mes con iniciativas que serán ofrecidas exclusivamente por artistas e colectivos locais. Haberá espectáculos de monicreques, tamén de payasos e varias actuacións musicais, entre elas a da Escola de Acordeóns de Campelo ou as bandas de Arcade e Meaño. Temos unha programación moi diferente, unha programación de andar por a casa, unha programación onde incentivamos a que a xente e os grupos do noso Concello teñan actividades. Unha das actividades máis emblemáticas da programación habitual que si se mantén é a da recollida das ervas de San Xoán, que terá lugar a tarde do vindeiro martes. Esa noite, a noite de San Xoán, non haberá grandes sardiñadas, pero si degustación de sardiñas nos establecementos hostaleiros do municipio, nun intento do goberno local por relanzar a economía, que se suma á campaña Merca en Pollo polo San Xoán destinada ao comercio local. O que pretendemos é que relanzar esta economía, unha economía que está moi diezmada por este coronavirus e que realmente están pasando mal todos estes sectores que estuveron pechados hasta moi pouco tempo e que agora están abertos, tamén están abertos a media xornada, por decirlo de alguna maneira. O goberno local xa avanza que a programación do verán en Pollo irá na mesma liña que a deseñada para o San Xoán, cunha aposta polo talento propio e pensando sempre na recuperación dos sectores productivos do Concello. Malia que o Concello de Ribeira non convocará campamentos de conciliación este verán, subvencionará a participación dos nenos nas iniciativas promovidas por empresas privadas do municipio. Pretenden deste xeito facilitar a volta ao traballo dos pais ao tempo que axudan a remontar as empresas de ocio infantil. Aquelas familias nas que traballen os dous proxenitores disfrutarán dun desconto de 100 euros por alumno ao mes, mentres que no resto dos supostos a rebaixa será de 50 euros. Os interesados poden realizar a prescripción a partir do luns no Centro Cultural Lustres Rivas, onde deberán tamén acreditar a súa situación laboral. A Escola de Artes Bo Novo de Pontevedra vende rematar o seu curso e, como sempre, vai no facer tentando superarse. Por terceiro ano tentarán conseguir o reto de interpretar en riguroso directo un disco emblemático sen cortes, nunha única toma e grabado en plano secuencia. Este ano escolleron o álbum Blue Album de Wither. O reto vai ser retransmitido mañá pola noite a través da web da revista musical Mundo Sonoro e tamén a través das redes sociais da escola. Nos hoxe marchamos cun anaco da grabación que fixeron o ano pasado do Red Hot Chili Peppers. Pero poden seguir a información a través da nosa páxina web e das nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis noticias. Boas noites.
And I've got two girls to talk, and just another good Bob